Continuamos en Hoy por Hoy Lugo e como cada vez o mes unha cita mensual, xa saben, temos a CAUNED, está xe connosco a súa directora Ana Trasteira, que tal como estamos? Pois moi ben, moi bo día. E Álex Rodríguez, que Álex, claro, ora xa eres un colaborador máis, porque estás en Hoy por Hoy Lugo con Ana, estás en Ser Deportivos Lugo con Álex Gato, pero que é isto? La nómina. Traballo e fricadas, non? Sí, a verdad que sí, a verdad que sí, porque está co mundo do baloncesto, co mundo da supermanager, así que, bueno, non teño nada que dicir. Falamos da UNED porque, de feito, onte, Ana, tivechedes día no lectivo tamén, sí, non? onte foi o día festivo e hoxe pois seguimos xa coas nosas titorías de primeiro de curso. De feito, os que teñen titoría os martes, esta será a súa primeira titoría. Vale. Temos todavía matrícula aberta para apuntarnos na UNED? Correcto. Mira que estou detrás aí do grado de política. Ai, pois, a ver, hai que facelo xa porque nos queda hasta o 22 de outubro. Teño que chamar a Carmen, Por favor. Teño claro xa, ademais, o que teño que facer. Teño que chamar a Carmen. Bueno, é a nosa orientadora, a coordinadora do COI, entonces todas aquelas persoas que non teñan moi claro que facer, pois directamente que pregunten tamén por Carmen, porque ela lles axudará e as orientará de como facer a matrícula e en que matricularse, porque moitas veces a dúbida é esa. Sabemos que podemos matricularnos desde unha soa materia, que é unha das vantaxes que temos na UNED, e que ademais, bueno, pois non temos nota de corte, co cal, bueno, pois con ter pois aprobado o selectivo, por ter un grado de FP superior, pois xa nos poderíamos matricular. Así que dun xeito moi sinxelo e en titulacións que este ano incorporamos como matemáticas, bueno, seguimos implantando educación infantil, ciencias ambientais e, bueno, así ata 26 graus, que non está nada mal. Bueno, non sei como de éxito está tendo a Universidade a distancia, UNED, digamos, as titulacións ordinarias. Na senior creo que unha fiebre total. Pois sí, a ver. Están todos os nosos abuelos e abuelas ahora mismo, vamos. Bueno, estamos a punto de graduarse en Cambridge. Maravilladísimas coa aceptación que ten a senior. De feito, nos lanzamos pois o venres 29, creo que foi, a matrícula, e en 2 días agotáronnos unha asignatura, en unha semana agotáronse todas as demais asignaturas. Eso sí que é envellecemento activo, Totalmente, son maravillosas as persoas que temos na senior e, de feito, bueno, pois, como quero dicir, tivemos que implantar unha asignatura maiores. Claro, pois é que inglés básico non nos quedaban prazas en 2 días e entonces, bueno, pues decidimos, falamos que a profesora e xemos a ver se podía organizarse para dar un día máis e, bueno, pues para todas aquelas que quedaban en lista de espera, que a mí me daba moita rabia non poderlles dar acollida, pois ao final sí que conseguimos pues ubicalas e xa temos completas todas as asignaturas en Lugo. En Monforte aínda queda algunha praza, en Sarria tamén, e en Viveiro creo que tamén está a piques de completarse, creo que xa non queda casi nada. Claro, isto xa me explica o motivo de por que tanto os nosos maiores xa non teñen medo a viaxar. Andan aprendendo inglés, marcharán a Londres, a Nova York, claro, isto vai ser a locura máxima. É unha pasada, de verdade, que están co inglés para viaxar a tope e son, bueno, unha alegría para a nosa universidade, porque todas as mañás, ao longo da semana, pois enchenos de vida, pois as aulas, porque pola mañá habitualmente non teñen actividade. Tamén comezadedes xa o curso de apoio precisamente ao bacharelato STEM, ese bacharelato de calidade, non, Álex? Eso en que consiste? Sí, o bacharelato de excelencia en ciencia en concreto, non? Bueno, tras unha firma rectificada nun convenio coa Consellería de Educación no curso pasado, pois este ano a UNED de Lugo únese de novo ao resto de universidades galegas como a universidade pois de ponte, non, entre os institutos e a universidade para facer unha serie de proxectos de investigación nos que, naturalmente, o equipo naturalmente e diferentes titores da UNED de Lugo son os que guían a estes rapaces e rapazas nas súas liñas de investigación. Ao final, a universidade a distancia na UNED está tocando moitos palos, non? Non son formativamente as persoas que estudan con vos, que agardo ser próxima alumna, xa o digo aquí, xa me comprometo, senón tamén tanto os maiores como tamén os máis novos, non? Totalmente, nós somos unha universidade moi social, é unha universidade que naceu con ese, con ese fin, con ese propósito de achegar aos estudos superiores a aqueles lugares onde non chegaban e nós, estamos tratando de estender esa filosofía no desenvolvemento territorial e no crecemento da nosa provincia, por iso estamos implicados en proxectos ambientais, en proxectos en colaboración co terceiro sector, con diferentes entidades sociais, tamén cos institucións, como non pode ser de outro xeito, e neste caso
caso, pois a través do bacharelato de excelencia, pois de ciencias, que nos parece tamén moi interesante e unha maneira pois de iniciar a estes rapaces e rapazas pois no estudio científico, e especialmente pois a min gustaríame destacar o papel das mulleres no STEM. Creo que debemos de traballar tamén como universidade en incentivar esta participación das mulleres en carreiras de ciencias pois tradicionais. Sí, eu, bueno, como enxeñeira que son, pois son coñecedora tamén pois desta cuestión, e bueno, creo que tamén é unha parte de tarefa que asumo como propia, pois isto de darlles referentes científicos a todas as nenas que están pois nas escolas e nos centros educativos. E falamos das actividades que se abren ao resto do público, porque hoxe ademais comezamos ca psicoloxía deportiva. Pois sí, efectivamente. É que estades co rapaces en edade, digamos, de estudar e formarse de xeito de grado. Estades nas edades de bacharelato, estades co senior, estades tamén co público aberto enteiro. Claro, pois sí, é que non pode ser de outro xeito. E, bueno, a psicoloxía deportiva, pois, ademais, nós temos unha vinculación pois interesante co deporte, dende o programa UNED Live que fixemos, pois, no que ti participabas tamén, no comité técnico. Bueno, pois, dende que fixemos ese programa, estamos moi implicados tamén pois no deporte e na saúde a través do deporte, e por eso temos pois estas actividades como psicoloxía deportiva. Dámoslle moitísima importancia á saúde mental, creo que non pode ser de outro xeito, e de feito pois arrancamos este curso cunha conferencia de Denise Fernández que tivo moitísimo éxito sobre a motivación. Creemos que a xestión do estrés, a motivación e cuestións como a prevención do suicidio, a adicción ás pantallas son temas que son moi interesantes e que temos que seguir traballando pois dentro do centro, e a psicoloxía deportiva é outra destas áreas que realmente está tendo normalmente moitísimo éxito, un curso que sempre se enche, e a verdade é que estamos moi satisfeitas coa resposta que nos está dando a sociedade pois a todas estas actividades. Outro día na actividade de motivación había xente que veu dende Ponferrada a escoitar a conferencia, así que bueno, pois estamos moi satisfeitas. En breve arranca tamén Lugo Poético. Pois Lugo Poética pois é tamén un clásico, porque xa o tivemos o curso pasado. Aproveito dende aquí para mandarlle un bico a Xulio Xiz, que estes días está un pouco maliño, pero bueno, que sei que se vai recuperar moi pronto, e nada, mandarlle por aquí os meus desexos de pronta recuperación, porque pois vamos a arrancar Lugo Poética sin el. Bueno, vámoslo botar de menos seguramente, esperamos que nos poida seguir pois dende a nosa canle de YouTube, e comenzamos pois este xoves cunha presentación na Xunta. Esta actividade está financiada por Política Lingüística, e, bueno, pois por eso a presentamos precisamente con Valentín, bueno, pois co secretario xeral de Política Lingüística o vindeiro xoves, e logo pola tarde xa arrancamos. Neste caso, pois vai estar dedicada a parellas, e, bueno, pois estas parellas son pois de todo tipo, son diversas, son persoas que comparten a mesma profesión, persoas que son parella na vida real, persoas que, bueno, pois que son estudantes da UNED, e van nos deleitar con 90 minutos de recital poético nestes xoves nos que vamos a celebrar pois estas xornadas tan interesantes que o ano pasado e que este ano volverán a fructificar na produción dun libro que, bueno, pois vai recoller todas estas escolmas poéticas e que creo que vai ser moi interesante. Vamos a ter poetas de gran renombre como Elena Villar, como Claudio Rodríguez e outros non tan coñecidos, pero que se están iniciando e aos que tamén creemos que hai que darlles unha oportunidade. E falamos tamén da vosa implicación no cuidado do medio ambiente, porque dentro do proxecto Naturalmente, Álex, creo que xa dechedes eses premios Ningún Ano Sen Rede, unha actividade que vai continuar ademais este curso tamén. Sí, efectivamente, xa coa súa cuarta edición. Carai, efectivamente, a pasada semana no Pazo dos Deportes pois tivo lugar a entrega de premios da edición do curso 24-25, na que o Colexio Plurilingüe Franciscanos, con 20,8 kilogramos de material de escritura reciclable, efectivamente, sí, claro, porque recordemos que isto susténtase na recollida de material. Este programa consiste no reciclado de material de escritura, é dicir, a competición ou o concurso consiste en entregar todos eses materiais que xa non teñen unha vida, pois darlles outra segunda vida, o que consiste no concepto de economía circular, e como viña comentando, o Colexio Franciscanos con 20,8 kilos foi o gañador da última edición, e a UNED de Lugo participa dándolle pois un agasallo en forma de premios en libros de temática ambiental.
moi importante non tamén facer dende ben pequeniños Sí. esa idea, ese compromiso, que entendan por que temos que reciclar, como reciclando tamén conseguimos pois non ter ningún aro sen rede, non? A facer esas redes das canastas Correcto. con todo ese material que se recicla. É un xeito tamén de implicalos dende ben novos, non? A teren esas costumes. Esta semana vades inaugurar eso de Oficina Verde, da UNED de Lugo, que é isto? Bueno, isto é un proxecto que a mí me parece fascinante, un proxecto colo que levamos traballando pois moitísimos anos e realmente pois o que é que pois a UNED, a Universidade Nacional de Educación a Distancia, elixiu a sede de Lugo como sede da súa oficina verde de centros asociados. Recordamos que no territorio nacional temos 63 centros, pois Lugo pois é o que se vai encargar pois de guiar pois o cálculo e reducción de pegada de carbono de todos os centros de España e tamén se vai encargar pois da implantación dos sistemas de xestión ambiental, así como do activación do Observatorio ODS da UNED. Entón, temos unha tarefa moi importante e estamos moi orgullosas de que nos la encomende pois neste caso o Vicerreitorado de Planificación. E sen esquecerse dunha newsletter quincenal. Na que, facemos unha recopilación de todo tipo de noticias de carácter ambiental, de todo tipo de sostibilidade, e todas as actividades que se desenvolvan ao longo de toda a UNED a nivel nacional, pois que teñan que ver, obviamente, con este tipo de temática, recollémolas e difundímolas para todo o estudantado, para todo o profesorado da UNED. Pois Ana, Alex, moitísimas grazas por estar hoxe connosco, que nos quedan moitas actividades todas vías das que ir dando conta, pero como teñen lugar ao final deste mes, Ana, o que vamos facer é irlle dando oco a medida que se vayan chegando. Sí, porque temos con esas xornadas penitenciarias moi metidas, Es que este ano tamén teñen unha temática super interesante que creo que nos vai a gustar a todos, e algunha conferencia tamén máis, e algunha actividade máis irá xurdindo, e algunhas que xa temos en mente que xa están aí na nosa páxina que podes ir vendo. Ana Traseira, graciñas. Pois moitísimas grazas, un placer como sempre. Alejandro Rodríguez, e que a próxima. Hasta loguiño. Ata a próxima.